Ola a todos. Eu son Luis Pachón, nado en Allariz e presento no Centro Cultural da Diputación, a cal aproveito para dar as grazas, a exposición Olladas no Tempo. Esta exposición está baseada principalmente na música, unha das miñas grandes pasións, e está feita con materiales diversos e está tamén feita en diferentes épocas, por eso se chama Olladas no Tempo, diferentes épocas, como pode ser desde 1908 hasta ahora. Son cuadros cos que eu me sentín no seu día moi a gusto e que de algún xeito quixen recuperar para esta exposición. Nesta exposición tamén presento grabados en barro roxo, unha técnica moi novedosa que solamente eu fago e que consiste en gravar nunha plancha de barro, cocer dita plancha de barro e depois entintala tamén con barro roxo líquido. Botaselle un fixador e entón quedan eses gravados que son realmente moi bellos porque a cor vermella do barro é moi cálida. Son inalterables? Pois sí, alguén me preguntou se eran inalterables e coido que sí que son inalterables. Hai que lembrarse que pinturas das cuevas rupestres están feitas con sangre de animales e, sobre todo, terras, arcillas. E, pois, isto é a mesma técnica. Tamén presento algunha acuarela, porque, claro, a min coñeceme moita xente por as acuarelas, entón presento algunha acuarela, pero de temática un pouquinho difuminada, non? Un pouco os fumos das estacións e esas cousas que son tan bonitas e quedan tan ben en acuarela. Mm-hmm.